Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Estamos ca información nesta xornada de luns, día 26 do mes de xaneiro, de novo marcado polo mal tempo. Teñan precaución, hoxe a xornada pois é de moita agua e moita chuvia durante todo o día, unha situación que se vai a prolongar con diferentes frontes que van a ir chegando ao longo de toda a semana. Deso seguiremos falando cando chegue o tempo, pero hoxe na radio e na televisión municipal de Cerceda deiximos a falar de que este próximo xoves hai pleno ordinario. Corresponde a pleno ordinario, será ás 9 da noite. Saberemos cales son os puntos no orden do día. Tamén lles falaremos de un partido de baloncesto, en este caso da Segunda Liga Nacional de Baloncesto, do Básquet Coruña e do Estudiantes. Ese partido se poderá ver o mes que ven, de xeito gratuito, invitado polo Concello para a rapazada, menores de 18 anos. Falaremos do Servicio de Pediatría, que volve a estar xa en funcionamento toda a semana en Cerceda. Lembramos que se pode renovar o DNI en Cerceda, poden pedir citas se o queren. Tamén recordamos que o Colexio Cruce de Cerceda vai a conmemorar os 50 anos, xa se produxo o mércores pasado, pero van a ter a súa festa conmemorativa. Falaremos das probas para a obtención da ESO para maiores de 18 anos, do programa Promoción da Saúde, de doazón de sangue e da recollida de lixo voluminoso e do punto limpo. Tamén nos deportes repasaremos os resultados desta fin de semana, donde moitas das categorías foron suspendidas, moitos partidos, especialmente os do sábado. En canto tempo, como decíamos, seguimos para mañán con tempo revolto, con precipitacións, incluso en forma de sarabia, e que vai a ser unha constante ao longo da semana. Comezamos a crónica da xornada falándolles de un pleno. Este próximo xoves que ven, corresponde a un pleno ordinario. Haberá un pleno ordinario no Salón de Plenos da Casa do Concello ás 9 da noite deste xoves, día 29. Como pleno ordinario que ten, é un pleno no que terá moción, rogos e preguntas. Un pleno donde como primeiro punto terá a modificación das tasas das actividades deportivas e culturais. O segundo punto será a delegación á Xunta de Goberno de atribucións dos precios públicos. Falaremos tamén, en ese punto, van a falar no outro punto da comisión de deslinde con Carral. Haberá outro punto da disolución definitiva da Radio Televisión de Cerceda, por último, tamén haberá como punto o post-2026. Terá lugar a aprobación das actas anteriores, dación de conta de decretos da alcaldía e, como decíamos, moción, rogos e preguntas. É un pleno ordinario e que terá lugar este xoves que ven, día 29, a partir das 9 da noite, que poderán seguir en directo pola radio e pola televisión de Cerceda e tamén por internet, se queren, na nosa canle de YouTube TV Cerceda. O Concello de Cerceda vai a invitar a rapaces e rapazas do noso Concello a ver un partido interesante de baloncesto. Será o venres 20 de febreiro, o venres do mes que ven, 20 de febreiro, o Concello de Cerceda, en colaboración co equipo Básquet Coruña, invita a xóvenes ata 18 anos a ver o partido de baloncesto entre o Básquet Coruña e o Estudiantes. Ambos están na segunda categoría do baloncesto nacional e están xogando por recuperar, por voltar á Liga ACB. O Estudiantes, un histórico de a Liga ACB, que agora pretende voltar de novo á mesma, e o Básquet Coruña, equipo que o ano pasado militaba na máxima categoría na ACB, tamén pretende, e ademais vai primeiro, volver a subir de categoría. Vai a ser, como dixemos, o 20 de febreiro, o venres 20 de febreiro ás 9 menos cuarto da tarde-noite no Coliseo da Coruña. A inscripción abre hoxe. A partir de hoxe xa se poden inscribir e as plazas son limitadas. É gratuito, pero deben inscribirse nun enlace web que atoparán ou ben na web do Concello, www.cerceda.org, ou nas redes sociais que ten o Concello de Cerceda. Se teñen algunha dúbida, poden chamar ao teléfono do Concello 981 68 50 01.
Falámoslles agora, como fixemos a finais da semana pasada, do Servicio de Pediatría no Centro Médico de Cerceda, que de novo voltará a estar a disposición durante toda a semana, de luns a venres. Ante a queixa dos pais pola supresión do Servicio de Pediatría os mércores, o Concello de Cerceda, a través do seu alcalde, Juan Manuel Rodríguez, contactou coa xerencia do área sanitaria da Coruña para xestionar ese problema, como xa se fixo noutras ocasións. En este caso, o que hai que anunciar é que dende xa finais da semana pasada se recuperou o mércores como día de consulta de pediatría, quedando, por lo tanto, o servizo disponible todos os días de luns a venres no Centro de Saúde de Cerceda. Hai anos xa que a área de pediatría en Cerceda ten sido obxecto de atención política institucional porque, en este caso, fallou en varios momentos, en varias etapas, e non estaba ben cuberto. Incluso chegou a ser iniciativa parlamentaria por parte da exdiputada autonómica cercedense Begoña Rodríguez. Por outra banda, tamén constituiu o motivo de múltiples conversacións que se levan mantendo ao longo dos anos con responsables dos Sergas. Pois ben, actualmente, Cerceda xa ten toda os días servicio de pediatría, un Cerceda que é un concello, ademais, con tasas de natalidade con tendencia ascendente e que de ningún xeito pode xustificarse unha minorización nesta prestación. Os luns, martes, xoves e venres se seguirá ofrecendo o servicio de pediatría a primeira hora e ata media mañán, mentras que os mércores se prestará tamén a media xornada, aínda que neste caso a partir de media mañán. Tamén lle recordamos que se pode renovar o DNI en Cerceda. Insistimos nelo, para que a xente que queira renovar o DNI o faga no noso concello, sin ter que achegarse, por exemplo, a Coruña. Está aberto o plazo para poder pedir cita para renovar o DNI ou o pasaporte en Cerceda. Vai a ser o luns día 9 de febreiro, cando veña o equipo da Policía Nacional para facer o trámite definitivo. Hai que pedir cita nas dependencias da Policía Local, na planta baixa do Concello. Ali daranlle cita e hora para ese día. Lembren, xa para o día 9 de febreiro, luns 9 de febreiro, para renovar o DNI en Cerceda. E recordar que a próxima visita vai a ser o 14 de abril. Falámosles agora do CPI O Cruce, que conmemora o seu 50 aniversario. O aniversario do Colexio Cruce de Cerceda cumpliu o pasado mércores día 21 os seus 50 anos. Foi alá para o 21 de xaneiro do ano 1976, cando no Boletín Oficial do Estado se publicaba a orden de creación naquel momento do denominado como el Cruce, Colexio Nacional Mixto de Integración de Educación General Básica, EXB. O Cruce ten previsto celebrar o aniversario con diversas actividades ao longo do curso. Unha delas será unha festa aberta ou romería programada para o sábado 14 de marzo no propio recinto escolar. Estarán chamados a participar a comunidade escolar, exalumnos, exprofesorados e tamén con festival musical, donde estarán aí pois ex-alumnos con moitos grupos que tiveron a súa orixen con rapaces e rapazas que cursaron neste colexio, entre eles Cenzar, Mr. Camándula, Carlos Xenderal ou Broa. Decir que tamén nos próximos días se poñerán a venta os tickets para asistir a esa xornada na que tamén haberá fotografías históricas, visitas ás instalacións e sorpresas. Ao poñerse en marcha o novo colexio, lembren, ao poñerse en marcha o Cruce, xa se suprimiron diferentes escolas unitarias que había espalladas por todo o concello. Recordámosles tamén a todos aqueles que queran sacar o título da ESO para maiores de 18 anos cando van a ser as probas e cando son os plazos para inscribirse. A Consellería de Educación vende convocar as probas para a obtención do título de graduado en ESO para maiores de 18 anos, para as convocatorias de marzo e de xuño. O plazo de matriculación, en este caso, será do 26 deste mes de xaneiro, é dicir, dende hoxe ata o 6 de febreiro para os exámenes do 27 de marzo e do día 7 ou 17 de abril para os exámenes do 5 de xuño. Deben presentar a solicitude, DNI e certificación académica de probas superadas no caso de que ese sexa pois o caso. As solicitudes poden presentalas no
Instituto Eduardo Pondal da Coruña ou no Instituto San Clemente de Santiago, que son os máis próximos a Cerceda. Pero se queren ter máis información, poden chamar ao teléfono do Concello 981 68 50 01 e que lle pasen ca Oficina de Promoción de Emprego de Cerceda que dirixe Belén Viqueira e tamén Javier Rodríguez. Poden chamar directamente se precisan a un teléfono da Xunta, que é o 981 54 65 49. O Concello de Cerceda, xunto coa Dirección Xeral de Saúde Pública da Xunta de Galicia, organiza un programa de promoción da saúde que abranga actividades físicas, alimentación saudable ou benestar emocional. Xa comenzou na pasada semana e se vai a prolongar ata o mes de xuño con actividades teórico-prácticas e que van a ser no Viveiro de Empresas de Cerceda, no Acevedo, todos os xoves pola mañán. Comenzou xa co programa de alimentación saudable e vai a ter continuidade co programa de benestar emocional e, por último, o de actividade física. Se alguén quere, pode inscribirse, é gratuito e lembre, son todos os xoves pola mañán a partir das 11 no Viveiro de Empresas de Cerceda. Se queren inscribirse, poden facelo no teléfono 881 98 15 53 ou a través do Departamento de Servicios Sociais do Concello de Cerceda, que está na terceira planta da Casa Consistorial, ou poden chamar ao teléfono 981 68 60 68. En canto a doazón de sangue, hoxe luns día 26 poden doar sangue no campo da feira de Cerceda, de 4 da tarde a 9 da noite. Aqueles que queiran poden achegarse ao campo da feira de Cerceda, ser solidarios e doar sangue. O autocar blanco do A2 vai a estar en Cerceda durante esas horas, das 4 da tarde ás 9 da noite, hoxe luns 26, se pode doar sangue en Cerceda. Falamos agora da recollida de lixo voluminoso e do punto limpo, porque o Concello de Cerceda presta este servicio de recollida de residuos voluminosos aqueles que non poden depositarse nos colectores da rúa pola seu tamaño ou polas súas características, e o Concello realiza esa recollida os últimos venres de cada mes e corresponde este vindeiro venres, día 30, último venres de mes, hai recollida de residuos voluminosos porta a porta. Deben depositarse o día anterior antes das 7 da mañán. Queda totalmente prohibido depositar os residuos voluminosos con máis antelación, pero para facer uso deste servicio deben de chamar previamente os teléfonos da empresa concesionaria, o 981 69 30 72 ou o 616 167 131. Deben indicar o lugar e a cantidad de lixo que van a depositar. Un lixo que tamén poden levalo, si queren, o punto limpo de Cerceda, que está no polígono industrial do Acevedo e que está aberto martes e xoves polas mañáns de 9 a 2 e os sábados pola mañán de 9 a 2. Máis temas. O Goberno galego, a Xunta de Galicia, volveu a activar unha axuda para fomentar a natalidade en Galicia, que ten como obxectivo cubrir os gastos que supón o nacemento, a xestación ou a adopción de un fillo. A cuantía desta axuda é de 1.200 euros durante o primeiro ano e o prazo da convocatoria actual vai a terminar o día 31 de marzo. Está o prazo aberto e o 31 de marzo é o último día. Esta axuda pode solicitala a través do portal web da Xunta de Galicia, donde xa ao longo dos últimos anos máis de 120.000 familias galegas disfrutaron da tarxeta Benvida, un programa implantado no 2016 co obxectivo de apoiar as familias cos gastos derivados do nacemento dun fillo, a adopción ou a garda con fins adoptivos. Se trata dunha axuda inicial de 1.200 euros durante o primeiro ano de vida do fillo da filla, aínda que esa cantidade se duplica, incluso hasta 2.400 euros no primeiro ano para un terceiro fillo seguinte. No caso das familias que vivan en localidades de menos de 5.000 habitantes, o monto da axuda incrementaránse nun 25%. Esta tarxeta Benvida poden solicitala, lembren, esta axuda poden solicitala ata o 31 de marzo. Poden facelo a través da sede electrónica da Xunta de Galicia directamente ali. Nos imos cos deportes a saber os resultados da fin de semana complicada polas condicións meteorolóxicas, donde hubo un parón total na xornada do sábado,
donde quedaban prohibidos disputar facer competicións deportivas ao longo de toda a xornada do sábado en Galicia por mor das inclemencias do tempo. Incluso houbo que cambiar de campo de fútbol, porque non reunía as condicións para disputar un partido de fútbol, como é o caso do campo da Revolta. O Queixas xogaba onte na casa contra o Cacheiras. Un principio o partido iba a ser no campo da Revolta, pero ao final non estaba apto para xogar e se xogou no campo de Santa Cruz de Montaus. O resultado foi de Queixas 0, Cacheiras 0, empate a 0 tantos nun encontro igualado, aínda que o Queixas tivo máis que oportunidades claras para levarse os 3 puntos. Non pudo ser así, empate a 0 tantos, un punto máis que suma o Queixas na súa loita por manter a categoría. O encontro disputado na tarde de onte domingo. Na terceira categoría Galicia tamén se disputaron os 3 partidos dos 3 equipos do noso concello, xa que foi na xornada de onte domingo. O Atlético Cercedense empataba a 3 tantos en Aranga, oportunidade que perdía o Atlético Cercedense para adiantar a equipos na parte alta da clasificación a tenor dos resultados que sucederon na xornada. Aranga 3, Atlético Cercedense 3. O descanso se chegaba con empate a un tanto. O Atlético Cercedense se puxo gañando un 3 e nos últimos minutos o equipo local, o Aranga, empataba o partido a 3 tantos. Os goles do Cercedense, 2 goles de Barreira, un de Marcos Martínez. O Rodís, pola súa parte, perdía na casa 0-2 contra un dos equipos a parte alta da categoría, o Bisantoña. Rodís 0, Bisantoña 2. O descanso xa perdían 0-1. O encontro se disputou en Pontepedra, en Cabaleiros. E pola súa parte, o San Martiño perdía pola mínima na casa. San Martiño 1, Carral B 2. O descanso se chegaba con empate a un tanto e ao final o Carral B se levaba os 3 puntos. O tanto do San Martiño acadado por Alejandro. No fútbol femenino non houbo xornada, os xuveniles suspendiron o seu partido, mentras que os cadetes que xogaban onte conseguiron xogar e ademais venceron claramente, encabezan a clasificación de maneira destacada. Atlético Cercedense cadete 8, Bergantiños de 0, con tantos 3 para Hugo, para Iago, para Aarón, para Teo, para Alex e para Xavier. Os infantís suspenderon o encontro, os alevíns A tamén foi suspendido, mentras que o alevín B xogou o seu partido onte e venceu o Abellá B. Atlético Cercedense, alevín B 3, Abellá B 1 foi o resultado. Tamén se suspenderon xa os benxamíns e os prebenxamíns. No fútbol de veteranos non tiveron xornada nesta fin de semana. Xa en canto tempo, mañá martes será de novo de moita inestabilidade atmosférica pola rápida formación dunha borrasca ao noroeste de Galicia con entrada de aire frío en altura. Que quere decir eso? Que agardamos mañán de novo unha xornada con chubascos localmente treboentos que poden vir acompañados de sarabia. A cota de neve rondará os 600 metros. As temperaturas estarán en descenso, o vento soprará do suroeste moderado con intervalos de fortes, especialmente no mar e nas zonas altas, onde pode haber refachos moi fortes. De Meteo Galicia avisan deses chivascos acompañados de treboadas con sarabia que poden ser peligrosos especialmente na circulación. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe, mañán voltamos. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís, na redacción e quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.